Carmen. No. Esta xente non é de fiar. Eran amigos de... Non sei se si se no, Carmen. O xamizado non ten valor ningún, e menos aquí. Mira, en canto pasen os días, farei todo o posible para que se resolva este asunto. Se hai algo turbio, saberase. Non sería lo moi prudente. Que queres dicir? Eu enténdome. Saian de aquí. Saíron a miña filla. Fan o que lle di. A que se vai liar aquí, eh? Entón, está disposto a contarnos o que pasou? Sempre cando pagan algo por mí. A ver, acabemos dunha vez. Que o que quere? Eu o que quero é salir na prensa con nome, alcume e retrato. Aí teñen esta foto. Cualquera deles. Escollan a que quere. Bueno, bien ganaba. Era todo un galán. Nada. Mira, rapaza. E falaba... falabache de nós. Da súa nai. Sí, falar falaba. Non sei se lle gustara moito saber o que dicía. Que che dicía? Tranquila, Carmen, tranquila! Non me salta, que non responde! Tranquila, tranquila! E ti, rapaza, deixa en paz! Ei, ti, pelán! A menos que xa se colgao! Como xeneral? A ver, por favor. Estou moi nerviosa. Tío Sam, pasa a botella! Que por falta de piste, que non a couga! Filla de puta! Era iso que che dicía de mí! ¡Mentes! ¡Filla de puta! ¡Sabrina, calla xa, muller! Pois iso tamén xo aviño! Que te deitabas con todo o que pasaba por diante! ¡Porca! ¡Non! ¡Mentes! ¡Él nunca diría eso de mí! ¡Ay, no! ¡Me voy a su anai! ¡Otro coño diría! ¡Pero a mí sí! ¡Carmen! ¡Carmen! Vaya modo, lanzado. Non vai a ser que tropeces. E non volvas poñer mamao en riba. Poñerita, cantas veces que irás, conta. ¡Quieto! Se lle tocas un sorrelo, mato. ¡Quieta! Escoita, fillo de puta. Eu non te teño medo, a ti nin a ela. Poida que túas amenazas sirvan con todos estes. Pero conmigo non funciona. Aquí todo Dios minte e ninguén di a verdade. E non sei por qué, pero me vas a explicar. O chaval tiña pástara para mercar o saxo. E a caixa. Facías unha merda de caixa. Ademais, sempre fixo o que quiso con esa caixa, gracias a lerchona da tua. Iso é mentira. De mí nunca sacou un can. Sí? Porque non querería. Sabes? Que por un cariño seu, serías quen de venderlle toda a puta tenda. Por un teu non daría nin estas. Mira que lles teño ganas esas dous carrachos, pero non pasarei por chivado. Pero vos erades amigos do meu fillo. Ides deixar que quedes en explicación a súa morte. Deixo o conto, señora. Se o seu fillo morreu, polo que eu penso, sabelo non, de nada, aliviaría a súa dor. Aquí, señora, a morte non che moirada a explicar. Ven, sacódenos e a tomar polo cu por aí. Xan, ti tes moitos contactos, ti podes facer que abra unha investigación. Lea de aquí agora que ainda está tempo. Remexer de mal nas cousas non beneficiaría a ninguén, e menos a vostede. Que sabe este home de ti? E de todos nós? Non sabe nada, Carme. Que teria de saber? Ademais, o noso fillo está morto xa. Que máis da quen de dodo disparou? Pero xa sei que foi ela. Non basta con sabelo, Carmen, hai que poder demostrarlo. Non quero demostrar nada. Eu só quero saber por que morreu, porque por alguna cousa tivo que morrer. Mira, señora, iso a min non me interesa. A mí me interesan dúas cousas. Primeiro, que estes dous se den conta de que non son de enganarme a mí. E o segundo, que o meu colega leve mañá o saxo. Do primeiro xa me encarguei eu. E do segundo se vai encargar aquí, a Flor de Petiminí. Veña, a tenda está aberta, valente. O saxo non se vende. Cala a boca, Lola. Aquí agarda. Leve de aquí. Non me levanta a voz. Podría custarlle caro. Mais aínda. Cada súa chulería para outro. Non está en condición de amenazar a ninguén. E menos a min. Sei cosas da bondade de vostede como para crucificar. Si penses que vou roubar ese saxo, que está máis tola do que pensaba.
Ai, por que serán que os que son como a vostedes e teñen tanto apego a cordura? Creo que os levantan todas as mañanas a mesma hora. Porque os ten dicindo que sí a todo que aborrecen. Seu fillo despreciaba. Se tanto queríamos, brindamos ese sinxero homenaxe. Adiante, valente. Ai, que sea, moi tres escaparates. Vai algo decente na vida, coño, polo teu fillo. Non me mires así, e vai pa lío. O primeiro que se achega aquí, mato. Ai, non te va a casa, que lola é moi tolerela e moi tolerela. Pero a vida é así. Clásico. Trágico. Non me faga rir, trágico. As traxedias son cousa de deuses. Hasta puta historia falta de altura para iso. Non deixa de ser unha merda de desgracia, o máis que somos de causar os homes.